Jarroa bota a andar en Ribeira, a escritora Andrea Fernández Plata presentou no Centro Cultural Lustre Rivas unha obra que nos achega a vida dunha illa de Arousa cun pasado inimaginable, uns veciños illados e unha linguaxe propia. O Día do Libro tivo en Ribeira a presentación literaria de Jarroa, da escritora Andrea Fernández Plata, natural da illa de Arousa. Un detalle a da súa procedencia importante, ao ser un libro baseado nese lugar e nas historias máxicas que nel ocorreron. Andrea é unha escritora nova cunha ampla trayectoria profesional e, ademais, ilustradora e cursou estudos de comunicación audiovisual en Madrid, grabación en Betanzos, estivo en Berlín e decidiu voltar ás súas raíces. Bueno, unha escritora recente, non? Que acaba de sacar este seu primeiro libro fai agora un ano e que, ademais diso, pois é artista, non? Noutras vertentes. Andrea estudiou comunicación audiovisual en Madrid, logo tamén estudou grabación en Betanzos e despois estivo tamén en Berlín cunha beca de fotografía e despois xa de un tempo, pois por fora, non? Por diferentes mundos, voltou ás súas orixes, ás súas raíces, á illa de Arousa, e ali decidiu restaurar a súa casa da infancia na que viveu, a casa dos seus avós, e convertila en La Platanera. La Platanera é un proxecto artístico tremendo. Os protagonistas de Jarroa non son reais, pero si o son as súas historias. Unha obra que mistura as lendas da illa de Arousa coa explicación do seu contexto, unhas vivenzas que se trasladan, ademais, a outra beira da ría. As historias que conta en Jarroa, pois son historias que podemos sentirnos moi identificadas aquí. Eu, persoalmente, son de Palmeira e, claro, pois non é tan urbanita, por sorte, entón, pois sí que hai vivencias pois que cas que empatizo máis, ao mellor, que ao mellor aquí en Ribeira, pois, pero bueno, creo que todas, o sea, todos e todas temos ao mellor que avós ou familiares nas parroquias ao mellor máis rurais e podemos ver, o sea, rurais e mariñeiras e podemos ver estes detalles que de verdade vos recomendo moitísimo. Logo, bueno, se iso Andrea tamén se nos pode ler algún relatiño para animarvos tamén a ter o libro con vos. Jarroa é o nome que os mariñeiros dan a unha brisa fresca que chega no verán cando este está a piques de rematar. Por iso, a súa autora cree que o libro ten moito que ver coa morte como comezo doutra cousa. Bonito volver a recuperar esa ponte que tiñamos por mar, os da Arousa con esta zona, non? Pero pa nós, non pa os de fora, pa nós, local. Pas que quedamos todo ano aquí, non que só queremos o Bran, non? Olvideme un pouco con esta reivindicación da lingua, olvideme un pouco, a pregunta, non sei se me preguntaches agora.